En efecto, esta iniciativa é a caída porque sucede nun contexto de desafección cidadá cara a política institucional e por riba de todo a consideración que se ten cara ao Parlamento, que é o que detenta o poder legislativo. No fondo, máis aló do que podamos pensar desde os nosos propios prismas ideolóxicos, o certo é que todas as persoas deste Parlamento, deste pleno, saben perfectamente que actualmente vivimos unha crise do modelo de democracia representativa, que existe un divorcio entre esta institución e a sociedade. E unha das causas, entendemos nós, de que debe regularse, é precisamente a idea de participación da cidadanía nos asuntos da institución que o representa. Falamos que estamos ante un modelo insuficiente e que debemos avanzar cara a un modelo máis deliberativo, máis plural, máis público, máis ético. Debido precisamente, entre outras cousas, á emerxencia de novos espazos sociais e formas de comunicación vencelladas ás técnicas de información e o coñecemento. Sabemos que o Parlamento se define por esencia en relación á lei, pero hoxe ninguén pode creer que a lei é o resultado das públicas discusións que tiveron lugar previamente en sede parlamentar. Hoxe o Parlamento é visto como algo distanciado, que se identifica como unha forma de facer política que non axuda, sino todo o contrario. Parece que é un atranco porque as leis son olladas como un repertorio normativo técnico de comprensión ás veces escura e en demasiadas ocasións afastadas dos intereses propios xerais da cidadanía. Por iso, temos que atopar unha solución para introducir a participación da cidadanía na elaboración da lei desde a primeira fase do anteproxecto. O máis distanciado disto, pois son, por exemplo, os 30 decretos leis do primeiro ano da 10ª legislatura no Estado. Xa non é que o Executivo usurpe o rol do legislativo, senón que furta, lóxicamente, a participación da cidadanía en todos os aspectos e a participación dos seus representantes. Hoxe, todos os anteproxectos, sabemos moi ben, son obra do Executivo. En a primeira redacción, despois, que sucede? Que provoca múltiples, lóxicamente, múltiples indignación que conleva que se modifique. Pero iso, lóxicamente, non é o que debemos solicitar. A participación da cidadanía débese regular e débese regular na lei e aquí no regulamento do Parlamento para que se debata desde o momento inicial e para que poda participar na elaboración de fase de anteproxecto e na elaboración da emenda. En algún Parlamento do Estado estáse facendo. Por exemplo, despois do debate de totalidade, concédense 15 días para que poda participar os axentes sociais e podan achegar as súas formulacións a ese texto debatido na súa totalidade para que se poda emendar parcialmente, ter en conta o debate, o discurso achegado por estas asociacións e esas entidades. A nos parecenos que isto é fundamental para precisamente evitar a consideración que hoxe se ten de que o Parlamento non serve para nada, entre comillas, porque a maioría do Partido Popular é a que fai e desfai absolutamente todo. Por iso nos entendemos que debe regularse para dar cabida a toda a pluralidade ideolóxica da sociedade. Regular non significa impoñer a maioría parlamentar para desvirtuar participación política en asuntos legislativos. Debe regularse como un dereito. Máxima transparencia e publicidade dos debates e da documentación para que a cidadanía poda formarse a súa propia consideración tamén e poñer todos os medios precisos para que así sexa. Mudar a participación informal dos lobbies de presión en participación formal pública que se vexa transparente, ética, que sabemos perfectamente que os lobbies queren actuar fora do foco de luz para precisamente impoñer as súas decisións e ter a connivencia do goberno, do executivo. A participación, polo tanto, é un elemento de legitimidade irrenunciable para o Parlamento. Desde a decisión inicial de se unha lei debe ter sentido ou non que se xa debatida, proceso de elaboración e na fase de avaliación para controlar que efectivamente as decisións que emanan do Parlamento de Galicia sexan levadas a cabo como se aprobaron. Por iso, nós, lóxicamente, apoiamos todos os puntos que figuran na... Serían moitos máis os que se nos ocurrirían un debate para que figuren no regulamento do Parlamento de Galicia. Para que, efectivamente, non teñamos que pelexar por documentación que se solicita. Para que non teñamos que ver que, de repente, alguna documentación aparece como secreta. Non ten sentido, cando eses asuntos afectan a toda a cidadanía, non ten sentido ningún que se declare secreta a documentación
pero e sobre todo garantir de forma efectiva a separación entre o Executivo e o Legislativo, que as leis emanen de forma directa e plena do Parlamento de Galicia a través da cidadanía. Sería a mellor forma de romper esa distancia, ese divorcio existente hoxe en día entre esta institución e a cidadanía, que a toda a lei sexa controlada de forma directa polo Parlamento de Galicia a través da cidadanía.